Co Estatuto de Autonomía para Galicia, o noso país conseguiu a autonomía política. Por primeira vez, un texto legal recoñecía a nacionalidade histórica da nosa terra a través dunha norma amplamente aprobada pola sociedade galega. Hoxe, o Estatuto cumpre 45 anos. O presidente da Xunta avanza que no debate de política xeral do Parlamento anunciará novas medidas ca vivenda como protagonista, tamén sobre política social e novas rebaixas fiscais. Alfonso Rueda fará balance dos compromisos cumpridos co electorado cando a legislatura chega ao seu ecuador. Elementos da natureza representados en delicadas xoias elaboradas en marfil, pedras semipreciosas, perlas e ouro. Así son algunhas das creacións do considerado pai da xoiería contemporánea europea, René Lalique, un codiciado legado que xunto aos seus sofisticados envases de perfume se exhiben na Fundación Barrié. Boas noites. Galicia está de aniversario 45 anos do Estatuto de Autonomía, a norma que regula as institucións e recolle os servizos que presta a nosa comunidade. E o debate político orbita sobre a conveniencia de reformalo ou non. Jesús Fontenla. Ola, que tal? O Estatuto de Autonomía de Galicia cumpre 45 anos e para socialistas e, sobre todo, para nacionalistas é urxente facer unha reforma. Pero para cometela hai que dar 3 pasos consecutivos. Primeiro, a aprobación polo Parlamento por unha maioría de 2 tercios. Despois, a aprobación nas Cortes Xerais e, por último, a convocatoria e celebración dun referéndum. Pola súa parte, os populares galegos prefiren celebrar os 45 anos de autogoberno de Galicia e de estabilidade política. O proceso para chegar ata o actual estatuto foi longo e complicado e marcou o camiño do período de modernización máis importante na historia de Galicia. 4 décadas despois, falamos con algúns dos seus artífices. Tras o intento fallido de 1936, Galicia puido acceder á autonomía unha vez aprobada a Constitución Española do 78. Unha comisión de 16 persoas de ideoloxía dispar foi a encargada de consensuar o proxecto. Foi o xerme do que se coñece como o Estatuto dos 16. A disparidade ideológica era grande, personal non tanto, pero tamén había un espírito importante de buscar o acordo e de buscar esa unidade que Galicia necesitaba. O proxecto chegou ás Cortes Xerais en 1979, pero fracasou por unha emenda da UCD que recortaba as competencias da autonomía. O que pasou á historia como o Estatuto da Aldraxe provocou unha masiva reacción popular e unha tormenta política que paralizou a tramitación do Estatuto durante 9 meses. Non só rompeu o consenso das filas significativas que eran o PSOE e a UCD, senón que introduceu a AP na contraria ao Estatuto e na partidaria da reforma que se despois traballou no Hostal. Eu empecé aí. O Pacto do Hostal pechou a redacción definitiva dun Estatuto de primeira, equiparado aos de Cataluña e País Vasco. O 21 de decembro de 1980 ratificouse en referendo e promulgouse o 6 de abril de 1981. Coincidindo precisamente con este aniversario do Estatuto de Autonomía, o Parlamento de Galicia entregou esta tarde a súa máxima condecoración. Serviu para render homenaxe ás deputadas que en 1995 participaron na Conferencia Mundial de Beijing. Máis de 30 anos pasaron daquela cita en Beijing, a que acudiron 9 deputadas galegas para abogar pola supresión legislativa de toda discriminación contra as mulleres. Unha proposta que se aprobará na Cámara Galega, que foi pioneira na defensa desas políticas de igualdade. A transversalidade da problemática feminina que nós defendíamos, que debía ser atendida por todos os departamentos de goberno, pois foi un principio claramente aprobado. O presidente do Parlamento destacou ese selo galego naquela cita de Beijing e tamén o feito de que a Cámara Galega fose a primeira de España en contar cunha comisión de promoción da igualdade. Beijing foi un punto de partida e o traballo das mulleres que hoxe reciben a medalla do Parlamento de Galicia. Un exemplo de continuidade, de esforzo de todas as mulleres que loitaron pola liberdade e fixeron posible a Galicia de hoxe. A medalla do Parlamento tamén recoñeceu o traballo de Manuela López Besteiro, que impulsou dentro da estrutura da Xunta a creación da primeira Dirección Xeral da Igualdade.
Pois no Parlamento celebrase pasado mañá o debate de política xeral que coincide co Ecuador desta legislatura. Alfonso Rueda avanza que na súa intervención fará balance dos compromisos cumpridos e anunciará novas medidas ca vivenda como protagonista. Gloria. Sí, facilitar o acceso dos galegos a vivendas seguirá sendo unha das prioridades do Goberno da Xunta. Alfonso Rueda adiantou este luns que no debate de política xeral tamén vai falar de sanidade, de coberturas sociais e de impostos. O presidente da Xunta contrapuxo a situación de España e a de Galicia, onde dixo a normalidade institucional permite que esta mesma semana volva a haber un debate no Parlamento. Alfonso Rueda avanza que o seu discurso do mércores dividirase entre render contas das medidas que aplicou a Xunta no último ano e facer novas propostas para mellorar a calidade de vida dos galegos coa vivenda como tema central. Hai cousas que cumprir en materia de vivenda, novas cousas que aportar, seguir insistindo en facer todo o posible para ampliar as coberturas de carácter social. Tamén temas fiscais, de rebaixas. Galicia seguirá baixando impostos sempre que poida, remarca o presidente, que asegura que o seu goberno cumpriu o 85% do prometido no debate do 2025 e acusa a oposición de criticar as novas propostas antes mesmo de coñecelas. Facendo, creo que, como é a nos obriga, cumprindo aquelo o que nos comprometimos. Xa lle gustaría ao Bloque Nacionalista Galego ter o mismo nivel de cumprimento nese programa co que lle deu a investidura a Pedro Sánchez, e do cal está todo sin facer a día de hoxe. Galicia é a quinta comunidade onde máis baixou o paro no mes de marzo. O número de desempregados descendeu o 3,7% no último ano. En total, hai unhas 114.000 persoas apuntadas nas listas do SEPE. Diminuíu en todas as provincias, agás en Ourense. Ao mesmo tempo, a Seguridade Social gañou en Galicia o mes pasado máis de 7.600 traballadores. A hostalería foi a grande impulsora destes datos. Hai máis de 1.095.000 traballadores cotizando en Galicia. Son datos que reflicten, como digo sempre, pois o bo comportamento do mercado laboral galego. Estamos asistindo pois co traballo tanto dos axentes económicos como tamén da propia Xunta de Galicia a consecución dun mercado laboral máis dinámico, máis inclusivo e, por suposto, máis centrado na creación de emprego de calidade. A nivel estatal rexistrouse a cifra de paro máis baixa para un mes de marzo dende hai 18 anos. Caeu máis do 6% nos últimos 12 meses, situándose o número total en pouco máis de 2.400.000 desempregados. E tamén hai datos récord en emprego. En marzo creáronse máis de 211.000 postos de traballo. Sen contar o efecto do calendario, España supera por primeira vez a barreira dos 22 millóns de ocupados. O presidente do Goberno celebrou a cifra cun vídeo en redes vestindo a nova camisola da selección española de fútbol. Somos un equipo que está haciendo historia. Por primera vez, España alcanza los 22 millones de afiliados y afiliadas en alta en la Seguridad Social. Juntos y juntas, hacemos el mejor país posible. 22 millones de empleos. Máis asuntos da nosa economía en Galicia. A campaña da renda que comeza este mércores ven con novidades. Haberá deduccións pola compra de libros de texto, por reformar unha vivenda baleira para alugueiro e por axudas a enfermos de ela ou a afectados polos incendios. Mantéñense as rebaixas fiscais vixentes nos últimos 4 anos por ter 2 fillos, adopción ou acollemento. Tamén as deduccións para menores de 35 anos que vivan de alugueiro e para os propietarios de vivendas rehabilitadas en zonas históricas. Con estas medidas, cada contribuinte aforra en Galicia unha media de 473 euros. Donald Trump advirte que mañá pola noite todo Irán podería ser aniquilado. O presidente dos Estados Unidos eleva o ton das súas ameazas a 24 horas de que remate o ultimato dado a Teherán para reabrir o estreito de Hormuz. Nas últimas horas o réxime rexeitou a tregua de 45 días proposta por Washington e respondeu cunha contraoferta que o propio Trump cualificou de significativa pero non suficiente. Hoxe, a aviación israelí atacou as 2 principais instalacións petroquímicas iranianas, incluído o maior xacemento de gas natural do mundo.
De volta en España, na Audiencia Nacional comezou o xuízo do caso Kitchen. Xúlganse antigos cargos do Ministerio do Interior, entre eles a Jorge Fernández Díaz e da Policía Nacional, acusados de espiar o extesoureiro do PP, Luis Bárcenas. A abogada que representa o PSOE pediu que se impute ao Partido Popular e a María Dolores de Cospedal. Pola súa parte, a defensa de Fernández Díaz pediu a nulidade do xuízo ao considerar que os feitos que se xulgan non son competencia da Audiencia Nacional. Y como consecuencia de esto, si los hechos no son conexos, pues evidentemente los delitos por los que se ha abierto juicio oral, al amparo del artículo 65 de la Ley Orgánica del Poder Judicial, ninguno de ellos son competencia de la Audiencia Nacional. E mañá os que van ter que sentar no banco dos acusados son José Luis Ábalos, Koldo García e Víctor de Aldama. Comeza no Tribunal Supremo o xuízo da trama das máscaras de presunta corrupción na compra de material sanitario durante a pandemia. A Ábalos pídenlle 24 anos de prisión e hai polémica polas mensaxes de apoio que recibiu de cargos do PSOE. Publicounos El Mundo. Eran mensajes entre compañeros que no tienen ningún interés y la pregunta es quién soporta mensajes de WhatsApp, ¿no? Porque estos son los mensajes que han podido sacar, ningún otro, que son mensajes cariñosos de un momento en el que para nada se conocía la situación de esta persona. Na Laracha e Carballo, dous incendios forestais uníronse nunha única fronte que afecta xa a 80 hectáreas. O lume comezou pasadas as 2 da tarde. Foi necesario evacuar 30 persoas durante unhas horas pola proximidade ás vivendas e curtar unha estrada pola falta de visibilidade provocada polo fume. O camping de As Névedas está preto da zona afectada e permanece en alerta e preparado para evacuar en caso de que fose necesario. Varios helicópteros, avións e motobombas, entre outros medios, participan nas tarefas de control das lapas. Na parroquia de Ribadetea, en Ponteareas, un tractor que ardeu foi o causante dun incendio que leva afectadas 200 hectáreas na Serra do Galleiro. Unha persoa con mobilidade reducida tivo que ser desaloxada dunha vivenda na parroquia de Padróns, despois de que o lume se achegara ás casas e a algunha granxa. Tamén foi necesario decretar a situación 2 pola cercanía do lume ao núcleo do Galleiro, en Pazos de Borbén. A magnitude do incendio fixo que o fume chegase á área de Vigo e mesmo ao Morrazo. No operativo empréganse 13 axentes, 19 brigadas, 13 motobombas, 5 helicópteros e 6 avións. A chuvia das últimas horas está axudando no dispositivo. En Asturias tiveron que activar o nivel 0 do seu plan de protección ante os incendios forestais. Hoxe no Principado as condicións meteorolóxicas favoreceron a propagación de 15 incendios forestais activos en localidades como Cangas do Narcea, Allende ou Pajares. Esta mañá en Vizcaya detiveron un home de 48 anos por apuñalar varias veces a súa parella, unha muller de 38 que quedou ferida grave. Os 4 fillos da parella e un veciño frearon a agresión. A filla, de feito, quedou ferida leve. Os axentes reduciron e prenderon o agresor na rúa. A muller tivo que ser trasladada ao hospital en helicóptero. Máis asuntos, atención aos usuarios do tren, sobre todo en Vigo, porque desde mañá Renfe modifica os servizos que presta desde Guixar, debido ás obras nesa estación, Patricia. Sí, as obras de modernización da liña do Miño, a que une Ourense con Vigo, que está a levar a cabo a DIF en distintos puntos, obligan a facer modificación nos servicios de trens que saen daqui, dende esta estación de Guixar, dende mañá. Durante un mes, os trens regionais con orixe ou destino en Santiago de Compostela ou na Coruña, que partían e chegaban aquí a esta estación, van a facer dende a outra estación viguesa, dende a estación de Urzaiz. Non serán os únicos cambios, tamén os regionais que van cara a Ourense, Ponferrada e os Intercity que unen Vigo con Portugal verán modificado o seu servizo. Neste caso, parte dos traxectos vanse ter que realizar por estrada, os viaxeiros irán en autobús porque haberá que cortar por completo a circulación dos trens e isto prolongarase durante todo un ano. Renfe di, ademais, que estas modificacións poden afectar lixeiramente a algún horario e tamén as paradas intermedias, polo que aconsella que os viaxeiros comproben con antelación os horarios das súas viaxes. Lugo e Ferrol terán bus directo que fará a viaxe en menos tempo e cunha única parada nas Pontes. O transporte regular por estrada de pasaxeiros entre a Coruña, Ferrol e Lugo dá servizo a case 9.000 persoas en 60 concellos das provincias da Coruña e Lugo. O Goberno galego destina a esta nova concesión 2,7 millóns de euros ata o ano 2030.
Galicia pon en marcha un programa para reducir o abandono escolar centrado en varóns e poboación inmigrante, que son os colectivos que a porcentaxe máis elevada deixa as aulas. Nos próximos meses van crear nas zonas das 7 cidades equipos de orientación especializados que deseñarán itinerarios formativos adaptados a cada persoa para animalos a continuar cos estudos de FP ou de idiomas. Estimamos inicialmente un público diana en torno a 10.000 personas, que alcanza en torno a 10.000 personas, e xa no vindeiro curso o noso obxectivo é achegar, tamén de xeito progresivo, estas medidas a aproximadamente 2.000 personas. Os astronautas da Artemis 2 convertéronse esta tarde nos humanos que chegan máis lonxe da Terra. Pouco antes das 8 da tarde, a súa nave superou o récord que posuía dende hai 56 anos o Apolo 13. Foi un dos fitos da xornada máis importante da súa viaxe, na que serán tamén os primeiros humanos en contemplar rexións ata agora nunca vistas da Lúa. Nunca antes un ser humano estivo tan lonxe da Terra. Poucos minutos antes das 8 da tarde, a nave Orión chegaba a máis de 400.000 kilómetros do noso planeta. Os seus 4 tripulantes pulverizaban o récord que marcara a Apolo 13 en 1970. É un dos fitos da xornada máis importante da misión Artemis 2. Por primeira vez, ollos humanos van ver rexións completas do lado oculto da Lúa, ese que nunca está orientado cara á Terra e que estaba a escuras cando sobrevoou a misión Apolo. As súas observacións serán fundamentais para cubrir lagoas sobre a composición xeolóxica de zonas como o Mare Orientale, unha depresión nunca vista ao completo e que será clave no futuro intento de establecer ali bases permanentes. Será un dos momentos críticos da misión porque o percorrido pola cara oposta do satélite deixará a nave Orión incomunicada durante 40 minutos. Os astronautas estarán esta noite máis preto que nunca en toda a viaxe da superficie lunar, a 6.500 kilómetros. Serán tamén testemunhas únicas dun eclipse solar de 53 minutos invisible desde a Terra. You have a lot of people looking forward to tomorrow. E na Terra, cada vez son máis os famosos que publican fotos sen desvelar onde están. O obxectivo, evitar que eses lugares se masifiquen de turistas e de curiosos. Galicia foi o escenario de varias desas estampas nos últimos días. Invitámolos a tentar adiviñar onde se atopan. O paseo á beira da praia foi o plan escollido por Alessandro Lecchio. O aristócrata italiano maila a súa muller felicitaron a Pascua con esta postal desde a praia de Beluso, en Bueu. Tampouco dubidou en achegarse á praia Eugenia Osborne e compartir o momento cos seus seguidores. A filla de Bertín Osborne optou por Aguiño, igual estaban pensando nese lugar. E Carmen Pardo de Guevara, creadora de contido centrada na moda, decidiu presumir dos tesouros da súa vila, neste caso, o mosteiro de Santa María de Oia. Famosos que gozaron de días olleiros en Galicia, foi xusto rematar a ponte e cambiar o tempo. Pasamos dunha calor abafante a chuvia nalgúns puntos da comunidade, Andrea. Sí, efectivamente, hoxe foi un luns de moito sol e de moito bochorno xusto antes de que volvan os episodios treboentos á nosa comunidade. Ao longo da xornada, unha masa de aire cálido mantivo os termómetros disparados con temperaturas que mesmo chegaron a superar os 30 graus tanto no interior como en zonas da costa da nosa comunidade. Moito bochorno, unha mostra que nos avisa do que está por vir, porque a partir desta madrugada volven os episodios treboentos e tamén a chuvia á nosa comunidade. Un tempo moi variable e con cambios moi bruscos que, por outra banda, son os típicos desta estación da primavera. Grazas, Andrea. Efectivamente, tempo propio da primavera, unha época perfecta para voar o terreo. Cada vez máis afeccionados á horta ou ao xardín interésanse pola vermicultura, un proceso totalmente natural que consiste en criar miñocas e deixalas comer e defecar. Aliméntanse de calquera materia orgánica como restos de alimentos e transfórmana nun dos mellores fertilizantes ecolóxicos para as plantas, o humus de miñoca. O que ven é unha gandeiría de miñocas, o que se chama vermicultura. A empresa é pioneira en Galicia en desfacerse de refugallos orgánicos alimentando miñocas que o converten en humus, un dos mellores fertilizantes ecolóxicos para horta e xardín. Pero, sobre todo, o máis importante é a nivel probiótico. O humus de lombriz poderíamos comparalo con un kéfir para as plantas. Quen di esterco, di bagazo, algas, restos de podas, comen calquera material orgánico. El proceso de humificación lo hacen bacterias, microorganismos. Cuanto más tiempo le dejemos,
más humificado está. Nosotros lo dejamos 9 meses a 1 año. Con 23 anos de vida, a empresa constata un aumento de consultas na clientela interesada na vermicultura. E queren ir un paso máis alá. Digamos que un composteiro, pois aí estás descompoñendo a materia orgánica, pero cando lle introduces as lombrices, estás axudando ao proceso, a que o proceso se acelere e teña mellor calidade. Teñen que botar de todo. O máis importante é que o fagan pouco a pouco, pozos de café. As miñocas lles encanta. Ao facer o propio fertilizante sabendo do que está feito, súmase ecoloxía, reciclaxe de residuos e resultados. Produción da propia horta ou incluso de flores, de frutales, sexa mellor, teña máis produción, de maior calidade. O comercio en liña fai que miles de descendentes das primeiras miñocas ourensás que criaron colonicen actualmente moitas hortas e xardíns galegos e foráneos. A barba converteuse co paso dos anos nun símbolo de estilo e personalidade ao que cada vez se dedica máis tempo e cartos. O seu cuidado require de visitas periódicas ao barbeiro e produtos específicos como champús ou bálsamos. O máis demandado últimamente son as barbas degradadas estilo italiano. Andrés acode cada 15 días a esta barbería de Ourense. A barba dele fai moitos anos xa. Por que a levo? Pois por comodidade, verdad? É a moda. E gústame. Outra ben preparadiña. Miramos moito os rasgos, os remoliños, miramos a que mellor lle queda según volumen, según grosor. Barbas adaptadas á personalidade e o estilo de cada un que requiren cada vez de máis cuidados. Para estar máis maquillado, hai xente que ven todas as semanas. Para estar arreglado, cada 15 días. Champús específicos para barba, aceites e bálsamos completan o cuidado diario. Entre 25 e 30 euros. Aceite e bálsamo. Temos champús que combaten o amarillento, entonces queda a barba blanca. Aproximadamente, non sei, sobre 20 euros podo gastar o mes, 20 algo, que é moito mellor cuidala e tratala, porque ao final estás cuidando a ti mesmo tamén. Esta vai ser unha barba italiana, vai ir regaladiña, cómoda, cobrado. Podo dar máis facción inverno, pero xa se levaron máis do que se levan. A última tendencia son barbas curtas de estilo italiano ou brasileiro, modas que denotan o crecente interese polo cuidado facial masculino. Queden con este nome, Lalique. René Lalique está considerado o inventor da xoiería moderna. Para él, o importante non era amosar o valor material das pezas, senón que cada unha delas transmitira arte. A maior exposición que se fixo en España da súa obra está na Coruña. A palabra pode ser sorpresa, unha sorpresa por cada peza. 300 sorpresas. Porque cada peza é absolutamente distinta. Son obras de René Lalique, un artista que viviu entre o século XIX e o século XX. Un artista que revolucionou a xollería e despois a vidriería no Art Nouveau primeiro e no Art Deco. Os xolleiros da época non daban creto. Dicíanlle Lalique que acabaría farto de debuxar xoias. Para os xolleiros era unha cousa impensable, porque as xollas non eran un mundo de experimentación. Pero Lalique, lonxe de cansar, seguiu co proceso de crear xoias como pezas de arte. Para Lalique o importante non é amosar o valor material da obra, senón conseguir unha obra que sexa unha obra artística e que comunique. Cousas polas que é considerado o inventor da xoiería moderna. Lalique é pioneiro na utilización de materiais que non son tradicionais da xollería. Un deles foi o marfil artificial. O descubrimento infantil da flora e da fauna foi nel unha fascinación ata o final. Ni siquiera as moscas son feas, si a mosca doméstica si a retrata Lalique. E as luces da muller sempre captadas na súa obra, ás veces muller fatal, seguido con devoción a ela. A perfección creo que é algo que non se lle pode discutir a cada peza destas. Imposible escoller, difícil resumir, porque aquí cada peza comunica o seu universo propio. A visita do Papa León XIV a España no mes de xuño xa ten lema Alzade a mirada, aínda que está previsto que os detalles da organización da visita se desvelen este mércores, a Conferencia Episcopal Española quixo adiantar este lema. O seu presidente, Luis Argüello, explicou que a frase escollida fala de alzar a mirada para emerxer sobre as guerras, os conflitos, as dificultades e as tristezas. O Papa transmitirá esta mensaxe dende Madrid, Barcelona e as Canarias.
En un día como hoxe de conmemoración do texto que recoñece Galicia como nacionalidade histórica, visitamos algúns dos símbolos da nosa identidade fora do país. Símbolos en forma de casa, en forma de fogar, que os galegos levantaron lonxe da terra. Cumpre 86 anos o Centro Galego de Nova York, fundamental para a conservación e difusión da nosa cultura nos Estados Unidos. Probablemente o máis cercano é o de Lisboa, ubicado nun palacete do século XIX. E seguramente o máis impresionante é o Centro Galego de Cuba, construído en 1915 na Habana e considerado un dos edificios máis enlleiros da cidade. O de Bos Aires é un dos máis importantes pola extensa comunidade na Argentina e o máis antigo é o de Montevideo, fundado en 1879. Unha pasada. Feliz noite. Ata mañá.